Amigas e amigos, compañeiras e compañeiros, irmás e irmãos, veleiki a nova, veleiki o movemento cidadán do común, nacionalista e de esquerda, que, como seu nome indica, nace para anovar a cultura política, para anovar as relacións entre a sociedade civil e a instancia política, para proxectar un proxecto político concebido e enxendrado no seo do povo, a nova irmandade nacionalista, a nova irmandade que no seu propio nome fai referencia tácita ao momento histórico en que o máis lúcido da cidadanía galega, o conxunto de cidadáns autodescolonizados a comenzo do século XX, deu o paso de facer explícita a condición de nación do noso povo e fixo explícita a reivindicación dese povo como unha nación e, polo tanto, explícitamente se declarou nacionalista. Estoume a referir, naturalmente, ás irmandades da fala da que xurdiu a xeración Nós, da que acabaría xurdindo o Partido Galeguista da República, da que loitou por este país como non loitou ningún outro forza político en toda a súa historia. E nacemos coa vocación, ademais, de que esa irmandade se extenda, vertebre e artelle a todas as cidadanías do común de todos os povos do noso espacio, da nosa contorna. Nacemos coa vontade de que este deseño, esta nova realidade que xa tan ben explicaron todos os mozos e mozas que aquí están, demostrando que nós sí que queremos facer emerxer un liderado plural e colectivo, que facer o relevo de xeracións para que eles e elas tomen o relevo do novo ciclo histórico que está a comenzar. Pois queremos agradecer a presencia, a aceptación do convite para asistir aquí da esquerda aversale de Euskal Herria, esa nova realidade que nos debe servir de exemplo e referencia. Eu sempre fui absolutamente contrario a calquer caste de mimetismo, mas en troques somos conscientes de que compre aprender as leccións que nos recibimos polas experiencias de outros povos. Esa nova esquerda versale foi capaz de vencer un drama, unha traxedia, un trauma brutal que neste país afortunadamente non tivemos, que o trauma causado pola decisión da loita armada, foi capaz de curar as feridas, foi capaz de inserir a distintos sectores populares, foi capaz de artellar o que hoxe é a maior. Ese exemplo debemos ter moi en conta, que o teñan en conta sobre todo os que pretenden monopolizar o nacionalismo galego actual, negando a súa pluralidade. E non por iso é menos radical, digo eu. Non por iso o que se forxou como Sortu, como Bildo, agora como a maior, nin vanguén vai ter a ousadía de dicir que é menos radical que a esquerda versale histórica do País Vasco, que é histórica de Euskal Herria. E que a veces pasa ao revés, cando se invoca unidade é para establecer un pensamento único no que calquer discrepante non ten lugar, e naturalmente esa unidade invoca para amansarse e aceptar unha serie de cousas que os nacionalistas nunca aceptamos. Vou vos confiar un segredo.
Vou vos confiar un segredo de índole persoal, pero antes quero tamén agradecer a presencia do Bloco de Esquerdas portugués, esa organización que tamén xurdiu de xeito análogo como estamos a xurdir nós, con xente que estuvera no Partido Comunista Portugués, con xente que estaba noutras esquerdas, nunha especie de arquipélago das esquerdas, e que foron capaces de pasar da UEDP, da Unión Democrática Popular, que foi o seu xérmolo, a construción do Bloco de Esquerdas, que sí que leva unha trayectoria de nova cultura política, de nova maneira de entender a esquerda e de maior radicalismo ante todos os problemas do que tivo ninguna esquerda en Portugal até agora. E non faltaba máis. Faltaría máis que non mencionase tamén a aceptación de convite e a súa presencia de representantes do OLP Palestina. E quero aproveitar en nome da nova e quero aproveitar a ocasión para denunciar o que está a facer o Estado sionista, racista e xenófobo de Israel, que non ten nada que ver coa diáspora do povo xudeo sacrificado noutros decenios, senón que é a expresión dunha versión deturpada e absolutamente paranoide de calquer caste de nacionalismo. Ese povo xudeo é o propio que dentro de Israel as clases populares están a padecer a autocracia de quen se disfrazan dun Estado democrático para esmagar os de dentro cando son de abaixo, e para continuar unha guerra colonial, unha guerra de exterminio contra o povo palestino que comezou en 1948 e que agora, aproveitando que os focos de importancia a central de atención mundial son o que está a acontecer en Afganistán, o que está a acontecer en Irak, o que está a acontecer en Siria, están aproveitando para intentar levar a cabo o que Ben Gurión non chegou aínda a levar a cabo no sur de Palestina, os únicos redutos que quedan, sexa Gaza, sexa os outros. E, por lo tanto, nós estamos plenamente en solidaridade co povo palestino. E outro tanto, quero decir a respeito do povo saharaui. En Brasil, o campesiñado revolucionario organizou un movimento increíble que siga a loitar por unha auténtica reforma agraria en profundidade, que é o movimento dos en terra. Os labregos e as labregas, os campesinos en terra, que son outro exemplo. Pero o povo saharaui é hoxe un povo sen terra, un povo expulsado do seu propio territorio, un povo condenado ao exilio permanente coa complicidade do Estado español, que non resolveu o problema cando podía e debía nos anos 70, e coa complicidade de toda a chamada comunidade internacional, a comunidade dos sátrapas das grandes institucións de poder internacional, que evidentemente non queren meterlle man ao problema, porque sei que a Marrocos é moi importante xeoestratégicamente, e entón resulta que o povo saharaui ten que seguir condenado ao exilio permanente e ao desamparo total. Pero dito isto, eu quero retomar o fío da miña intervención. Esta, a nova que está, acabades de percibilo, é a irmandade dos máis novos, dos mozos e as mozas que xa están a anovar a nosa cultura política, cos outros novos, máis veteranos e curtidos, que recuperamos os polvos e a ledicia do combate emancipador, coa enerxía que nos transmite esa xente moza decidida a construir un outro mundo non só posible, senón absolutamente necesario, e que ineluctablemente virá, a empezar polo mundo que é Galiza, como decían moi ben
os nosos devanceiros da xeración nos que me decían: ti dis que Galiza é pequena, pero Galiza é un mundo, e neste mundo é onde queremos empezar a proceder a nosa contribución aos procesos de emancipación de toda a humanidade. Grazas a todas e a todos vos. Eu sempre tentei, e case que sempre conseguir, ser absolutamente sincero. Sempre quixen decir o que pensaba, e logo sempre procurei facer o que dicía. E eu quero dicirvos que levo unha tempada en que pasei por un proceso de análise, de diagnose autocrítico e avaliativo, no que a miña preocupación medraba día a día, na que eu xa chega un momento que non sabía se o rol que me atribuíchedes e que non merezo, pese a todo o que digades, porque é importantísimo, insisto, en que a nova esa hermandade nacionalista sexa realmente unha floración da cidadanía en pé, e polo tanto ten que haber unha constelación de polos de referencia e non un polo único. Hoxe síntome reconfortado, despois de verbos, despois sobre todo de escoitar aos mozos e as mozas que falaron e que xa vos expuxeron o noso programa fundamental, os nosos principios éticos, ideolóxicos e políticos. Eu só podo asumir ser a vosa voz e non a miña propia. Eu só podo asumir ser o voso espello e non a miña imaxe, ser un compañeiro na promoción dun liderado plural e colectivo, e ser unha man tendida ao relevo no novo ciclo político que está a comenzar. E está eu na encrucillada da vosa diversidade converxente no novo proxecto común. Un novo proxecto común que ten que ser de e para a maioría social da nosa nación, como xa dixeron eles xeras, na súa dobre condición de pobo galego soberano con dereito a decidir, a autodeterminarse, polo tanto a emanciparse, e no seu caso a formar un Estado independente, se así o quere o pobo galego, e na outra condición de común cidadán con dereito ao benestar. Un novo proxecto común cidadán galego para unha maioría social que está integrada por xentes que viven primordialmente do seu traballo, na súa diversidade de formas e manifestacións deso que é traballo, dende o traballo asalariado da clase obreira, o traballo dos outros traballadores asalariados de servizos, do funcionariado, o traballo do campesiñado, dos labregos, dos mariñeiros da costeira, o traballo dos autónomos, o traballo dos que rexen pequenas unidades de produción chamadas empresa e que están sistemáticamente sendo chuchados o sangue deles e dos seus traballadores por esa oligarquía financiera que Sousa Santos definiu como fascismo financeiro con toda a razón do mundo. Xentes que vivimos, que viven primordialmente o seu traballo e non integrada polos parásitos sociais que eschuchan o sangue e as enerxías. Unha maioría social expoliada pola voracidade delincuente dunha fascistoide oligarquía financeira, dunha plutocracia cosmopolista que hoxe está constituído no auténtico e único poder político na sombra dos que todos os gobernos, inclusive a Merkel, a Caixina Merkel, son simples títeres e monifates de esperpento. Non fan máis que transmitir as ordes que lles dan, e naturalmente as ordes son chucharlle o sangue á cidadanía para tentar manter os seus lucros especulativos. O momento en que se esmorra a vaca, de que van vivir? Como decía unha diputada da Esquerra Republicana de Cataluña ainda onte,
aquela alegoría do burro, do home que tentou aprenderlle o burro a vivir sin comer, e cando o burro xa estaba a piques de ter aprendido, naturalmente morreu. Pois nós non imos ser o burro que morra, senón que imos ser a cidadanía que vote dos seus cubículos a toda esa oligarquía plutocracia, a todos eses nazinecios que hoxe nos chuchan a sangre. Temos que seguir exemplos que se deron en Latinoamérica. Temos que aprender das experiencias. Hoxe, as novas formas de Estado de Constitución, como a ecuatoriana, que incluso inclúe por primeira vez os dereitos de natureza e da terra na Constitución ecuatoriana, como a Constitución boliviana, que recoñece e establece a pluralidade nacional de Bolivia, un Estado onde a maioría, que era naturalmente de povos originarios, os quechos e sobre todo os aymaras en Bolivia, non eran realmente ciudadanos, só os crioulos. Temos que aprender que todos eses procesos que deron, incluído o do Uruguai, son procesos que naceron da loita de combate cívico, como naceu o Frente Amplio, aínda nos grupos de traballo no que estaban galegos e galegas emigrados, como Néstor Regueiro ou como Manolo Sá, esas xentes amigas nosas, nacionalistas que practicaron tamén ali, os que foron creando sindicatos de novo corte, os sindicatos absolutamente modernos, e sobre todo foron movidas, nutríronse nos grandes movimentos sociais, movimentos xurdidos en loitas específicas por problemas concretos, como pode ser aquí a loita dos labregos contra a fumigación das florestas de eucalipto, por chamarlle florestas, e a morte das abellas, ou a loita dos que as comunidades de montes que loitan para unha nova reforma de reordenación das masas forestais que acabe co andacio dos incendios, ou as loitas dos cidadáns da contorna do Irixo e para loitar contra esa nova peste que queren establecer ali, negándose a aceptar os principios do reciclaxe, da recuperación e da reducción do lixo. Temos que aprender que todos eses movimentos foron artellándose, foron incardinándose a través da interlocución entre eles, e foron os que catapultaron a instancia política, a sociedade política, como diría Gramsci, as novas formas que hoxe están, tanto no caso de Venezuela, como no de Ecuador, como de Bolivia, como do propio Brasil, como do Uruguai, como da propia Argentina, e do Paraguai, que a dereita de sempre latifundista, que con Stroessner aproveitou a ocasión para expropiar de facto a poboación labrega as súas terras, acaba de pegar ese golpe de Estado, arnalo ao que pretende pegar en términos de Lilliput, frijol ou frijolé, a reforma que pretende facer tamén da lei electoral galega para reducir o número de escanos. Eu dicíalles aos xornalistas, a un que me chamou onte, ainda que logo apenas saiu o que dixo, e outros e outras que me entrevistaban brevemente agora, e que confío en que sí que saia, que si realmente estivesen a intentar reducir o custe das institucións, aparte de que o primeiro que podían facer era marcharse, porque o custe máis das institucións que están gañando millóns por facer todo o contrario que establece o Estatuto de Galicia para destruir o país, fora de aí, é o primeiro que podían facer. Aparte de eso, se queren reducir escanos, que simultaneamente supriman a lei de D'Hondt, e que, por lo tanto, establezan un sistema electoral de proporcionalidade simple e directa, de maneira que absolutamente todos os votos en proporción á cifra de votos se traduzan en escanos, e que supriman ese mínimo do 5% que inutiliza os votos. Eles queren ir como a raposa ás uvas, queren roubarnos o gañado, queren botar fora do Parlamento aos que non sexamos aparatos mediático-electorais e mercadotecnias que nos sirven para difundir narcóticos.
para lanzar a mancheas estupefaciente contra a ciudadanía máis desinformada. Había que recordarles aquilo que dixo Castelao nunha ocasión, dúas cousas. Aquilo que Castelao dixera cando, antes de comenzar a República, na fase aquela de transición entre a ditadura de Primo de Ribeiro, que foi logo a Primeira República, e falábase dos políticos de antes dos políticos de agora. E o xornalista preguntoulle a Daniel: e vostede dos políticos de antes ou dos políticos de agora? E o Castelao contestoulle: non, señor, non, eu sonlle dos de despois. E a segunda cousa, que cando lle preguntaban por que non empregaban máis métodos de propaganda, naturalmente o Partido Galeguista non tiña os fondos que tiña CEDA, por exemplo, naturalmente. El dicía: eu non teño vocación de estupefaciente, nos temos vocación de ser o antídoto contra o estupefaciente, e o primeiro que poden facer é liscarse aí antes de que o botemos fora con un exército de fungueiristas, cortar alcoholitos que facemos un servicio pequenos, facerlles punta e montar escuadróns que se plantifiquen diante de San Caetano. Cercamos San Caetano, rodeamos, facemos unha sentada indefinida e estes fuxen como ratos das alcantarillas ou como ratos da navegación urbana. Ben sabemos todas e todos nós que nós non nos deixamos asustar nin intimidar polas súas bravatas. Non nos deixamos nin siquiera asustar e intimidar pola catástrofe que están a provocar e que imos pagar nós mentras non deamos votado do goberno do Estado e non deamos con todos os povos e cidadanos de Europa empezado a construir a Europa social dos povos e cidadanos e acabar con esa Unión Europea que é un cárcere kafkiano, un castelo kafkiano que bota fora aos que veñen do sur como emigrantes e afogan nas augas mentras que eles paseanse nos seus corredores tenebrosos. Pero compre que fagamos o traballo didáctico e pedagóxico coa ciudadanía da aprendizaxe dunha nova cultura política e que pasa por erradicar o medo. Son eles os que teñen medo. El señor de los hilillos está asustadísimo, nin siquiera foi capaz de acudir ás Cortes a última sesión, só foi para votar, agochouse na Moncloa, só foi a votar. Esquece aquelo que todos os paisanos souberon sempre, que cando hai canceibos no monte ou nas eiras e non o coñecen aún, o peor que podes facer é darlles a entender, manifestar que sintes medo, porque entón seguro que se che botan a gorxa. E é o que lle vai pasar a Rajoy cos cidadáns si prospera esa iniciativa que está xa circulando en internet a ámbito de todo o Estado para o 25 de setembro facer unha concentración en Madrid e rodear as Cortes con unha sentada hasta que dimita o goberno e se disolvan as Cortes. E non estamos por ese favor, porque é o mismo que temos que facer nos en San Caetano. En San Caetano, nos galegos e galegas temos que facer o mesmo que se está a propagar para que se faga a pedida do Estado. Temos que autodeterminarnos. Temos que autodeterminarnos na práctica, como estamos a facer hoxe mesmo, como fixemos durante todo o proceso absolutamente aberto que desembocou na Asamblea Constituinte do pasado 14 de xullo. A autodeterminación non é apenas
como dirían os portugueses, e eu asumo como galego, non é apenas un dereito. A autodeterminación non consiste en ter o dereito de convocar un día un referéndum e que a xente, os cidadáns, decidan si queren seguir no estado que están, si queren ser autónomos, si queren ser un estado federado ou si queren ter un estado independente. A autodeterminación é un proceso, e cada vez que non nos autoorganizamos da diversidade ideolóxica que hoxe existe, sobre todo de lecturas do proxecto estratégico nacionalismo dentro do propio nacionalismo da esquerda, cada vez que facemos eso estamos exercendo a autodeterminación e temos, por lo tanto, que ser capaces de exercer a nosa soberanía moito antes de que nos admitan ou se declarada por un referéndum. Temos que exercer a soberanía, por exemplo, organizando a movilización para asaltar pacíficamente, cívicamente, San Caetano, sin agardar a que o fagan nas Cortes do Estado. E eu, en nome da Nova, exhorto as outras organizacións políticas existentes no ámbito do nacionalismo e da esquerda, do centro-esquerda para a esquerda, e mesmo as organizacións de ámbito estatal, que asuman o dereito de autodeterminación tal como nos entendemos e, por lo tanto, o dereito de autodeterminación do povo galego. Exhortoas a que se ilvanen e que entre todos fagamos accións conxuntas que efectivamente acaben con este régimen para empezar ao nivel da propia autonomía galega, da autoanemia, que xa non é autonomía. Entón saberemos quen está por a unidade. Saberemos quen está por a unidade. E quen, por lo tanto, ten arrestos e confianza en si mesmo suficiente como para entrar en acordos de acción conxunta sin temor a perder nin a súa identidade específica nin o seu corralito, que hai moitos que invocan palabras que só sirven para preservar un eido particular cada vez máis estreito e exiguo. E vou rematar porque eu prometerame a mí mesmo non pasar os 10 minutos, pero o meu reloj funciona pola vella, debe de ser o reloj de sol. Ese proxecto común ten que ser, insisto, unha alternativa forxada no seo da sociedade civil pola cidadanía en marcha como protagonista, participativa e organizada, e proxectala e catapultala na sociedade política, insisto, nos términos de Gramsci. A formulación política dese movimento ten que ser a súa expresión simplemente, e a súa organización política só pode ser a súa ferramenta. Non pode entrarse nun proceso que invirta os términos e que resulte que acabamos no partido guía, no partido tractor, e que o de arriba abaixo lle dice aos cidadáns ou lles consulta ao sumo se lles parece ben ou mal o que decide a cúpula. Eso é a inversión da democracia e ademais é a morte do proceso, porque eso fai esmorecer o florecemento inicial da participación cívica, creativa e como protagonista. E ten que ser unha alternativa para a longa duración. Non pode ser un trebello circunstancial para ningunha conxuntura política institucional de circunstancias. É evidente que aínda sin o marco da autoanemia se convocan eleccións ao Parlamento de cartón, do hórreo, que realmente se reduce moito, que haberá nun hórreo, sin máis, e entón podemos sacalos a todos xa polos pescozos. Si se convocan eleccións, hai que estar en condicións de... E hai que estar en condicións de que xa teñamos logrado unha masa suficiente no movimento cívico para que sexa ben capaz de voltar de San Caetano a estes actuais inquilinos. Pero
Este proxecto nace e esta organización nova nace para a longa duración. Por qué? Por algo moi simple, porque estamos convencidos de que, aínda que se gañen eleccións nas actuais institucións políticas, dificilmente se pode facer outra cousa que votar aos que están, pero dificilmente darlle a volta polo forro ao que está acontecendo e as liñas que siguen. Pódese frenar o proceso, non se pode mudar. Compre orientar todo este proceso cara a unha nova creba democrática coa segunda restauración borbónica, unha creba democrática